momento, o coronavirus está a afectar máis intensamente a poboación de menor idade, con maior mobilidade e contactos sociais maiores. Isto motiva un esforzo cada vez máis intenso no cribado poboacional selectivo, dirixido precisamente a esas idades que coinciden no tempo coa vacinación de persoas cada vez máis novas. A idea púxose en práctica esta pasada semana en Espourense e o resultado é moi esperanzador. A maioría das persoas ás que se lle ofreceu a opción de facer o test aceptaron e valorárono moi positivamente por ser operativo e rápido, xa que a espera de seguridade post-vacinal aproveitouse para realizar a mostrase e agardar o resultado do test de antíxenos sen afectar o circuito de vacinas. Hoxe martes o Vacicrib volveu a ofertarse en Espourense. Nesta ocasión, os primeiros e primeiras ourensáns de 20 a 29 anos citados para vacinarse e tamén os máis novos da autocita de 16 a 19 anos de idade. O aluvión de consultas que se sucederon ao longo de toda a semana sobre o prezo, as instrucción de uso, a validez, entre outras cuestións, anticipaban xa unha demanda alta e así foi elevadísima nalgunhas zonas de Galicia, incluída Nosa Vila. No primeiro día de venda sen receita de test de antíxenos en farmacias foron moitos os que por precaución acudiron ao seu farmacéutico para facer provisión de kits de autodiagnóstico, pero foron a maioría os que coa fin de semana ao virar a esquina acudiron a buscar a súa proba para non quedar fora do bar ou restaurante. Con todo, de momento, para acceder ao interior dos locais hostaleiros dos concellos en peor situación, só valen resultados emitidos por un laboratorio oficial autorizado. As farmacias da vila non foron alleas á cantidade de test que se lles pediron estes días dende a aprobación da venda sen receita polo Goberno central. Primero la realización del test, uno es de saliva, el otro es nasal, parecido a una PCR, pero bueno, la muestra se toma, no se llega tan profundo como la PCR, pero el resultado daría infección activa en los dos casos. No sé qué más te puedo contar, los del Sergas se admite solamente una única prueba, es gratuita, se envía al laboratorio. Y el Sergas directamente comunica por un SMS el resultado de la prueba, con lo cual hay una notificación a Sanidad si hay un contagio o no lo hay. En el que vendemos en venta libre, pues se lo hace el paciente en su casa y no se notifica. Pues terminar con todos en un día, o sea, en un día, sobre todo, claro, gente, ya sabes, aquí en Carballino, de Panamá, de México, tal, están para juntarse, para comidas y tal, entonces querían tenerlos. Y en un día teníamos una remesa, se acabó. Llegó al día siguiente otra, se acabó. O sea, ahora tenemos de 5 unidades, porque los de 1 no hay manera de conseguirlos. A ver si mañana nos llegan, pero es a por ellos, a por ellos, a por ellos. ¿Cuáles ¿De qué tipo? Son los de antígenos y de los de nariz. Esos son los que se están vendiendo, el autotest este. O Goberno traballa nun protocolo para que os resultados das probas que se realicen nas farmacias sexan comunicados aos Sergas. Yo creo que si un adulto lo hace y le da positivo, lo va a comunicar. Mi impresión es que es un chavalillo que lo utiliza para ver si puede salir o no. Le da positivo, pues no lo comunica. A lo mejor se queda en casa solo o se lo piensa y... Es mi opinión, es mi opinión. Lo que sí sé es que quieren que ahora se haga en farmacia. Es decir, que lo compren y nosotros se lo hagamos. Entonces nosotros lo certifiquemos. Eso es lo que creo que están intentando el asunto. Un protocolo establecido para empezar a trabajar de otra manera, es decir, que nosotros los farmacéuticos vendamos el test de antígenos, se lo haga el paciente aquí él mismo, bajo nuestra supervisión, y luego nosotros podamos emitir un certificado comunicando los resultados a Sergas para que se controle si es positivo o no es positivo. Pero está todavía estableciéndose los protocolos de actuación, es decir, aún no funciona, es la perspectiva que hay. Tamén os certificados de vacinación foron moi demandados nos primeiros días nas farmacias do Carballiño para poder acudir, por exemplo, ao interior dos locais de hostalería ou tamén para viaxar, feito que supuso un colapso na rede xeral de emisión de ditos certificados. Pues así, que en un principio yo creo que se hizo para las personas mayores. Los mayores, claro, no se pueden meter por internet y tal, pero bueno, ya sabes que la comodidad
Entonces te vienen desde el que se ha vacunado ya con 20 años o 3 hasta el mayor. Me preto y fácil, porque es certificado, punto. Ni teléfono, ni esperar a que te lo manden, en meterte por internet, que claro, una persona mayor ya es imposible. Aquí en Galicia, para cogerlo por internet, que es a través de Saúde y todo eso, necesitas la chave 365, cosa que por ejemplo en Castilla y León no. Entonces ya está. Si tienes esa clave aquí es gente mayor tampoco, gente que no tiene ganas de ir a la ambulatoria a sacarla, entonces farmacia. Aquí todo farmacia. Para resolver este problema dos autotest que un pode mercar na farmacia e facer no seu domicilio, levamos xa preto dunha semana traballando cos colexios oficiales de farmacéuticos de Galicia e onte mesmo asinábamos un acordo con todos eles para desenvolver un sistema que, por unha banda, permita que as oficinas de farmacia acrediten a validez da proba realizada sobre o test adquirido nesa mesma oficina de farmacia. O farmacéutico comprobará a identidade do cidadano, verificará que toma correctamente a mostra e a procesará introducindo os resultados no rexistro informático que a Consellería de Sanidade ten ahora mesmo, por exemplo, a disposición dos laboratorios de microbioloxía do ámbito privado. En consecuencia, no caso de detectarse un caso positivo, o Sistema Público de Saúde incorporará rapidamente esa información e ese cidadán entrará nos protocolos axeitados. O conselleiro advertiu, ademais, que nas UCIs galegas hai pacientes de entre 29 e 40 anos e pide especial precaución aos máis novos, onde ademais estánse concentrando a maioría dos contaxios de COVID. Ademais, asegura que nos cribados non acoden nin a mitade dos convocados e reitera a colaboración cidadá. E outras probas que se están a facer, pero non nas farmacias, senón nos lugares de vacinación, son os chamados Vacicrip. Na espera de seguridade posvacinal, aproveitase para realizar a mostrase e agardar o resultado do test de antíxenos, sen afectar así o circuito de vacinas. Das 680 PCRs que se realizaron na xornada de mañá de onte en Espourense, 7 resultaron positivas. O doutor Martín Nogueira, dentro do seu espazo na consulta, faios unha reflexión sobre o pesimismo imperante na poboación causado pola pandemia da COVID e o seu impacto no presente e no futuro da sociedade española e mundial co gallo xa da quinta onda que estamos a vivir. ¿Por qué ese pesimismo? Uno, estamos viviendo en España la quinta ola, lo que no pensábamos. Es decir, lo que decía antes, llegamos al verano, parece que todo iba bien, ¡pumba! La quinta ola, y resulta que tenemos una elevación de la quinta ola. A fecha de este programa parece, que hay que verlo, que estamos tocando el pico de esa quinta ola, vamos a ver, pero de repente empiezan a salir casos por todos sitios. Casos fundamentalmente en gente joven, empieza a haber un aumento de hospitalización en gente joven, y empieza a haber un aumento de mortalidad en gente joven. No la mortalidad que veíamos en las personas mayores, y tocamos madera, pero sí que empieza a haber mortalidad que no había. Y empieza a haber mortalidad en niños. No hace mucho, en Tenerife, un niño de 5 años murió a consecuencia del coronavirus. Entonces, ¿qué te dice esto? Pues que realmente no podemos ser muy optimistas en este momento, porque si tenemos la quinta y estamos en el mes de julio o empezando agosto, pues ¿qué va a pasar en octubre? Que tendremos la sexta y si seguimos así volvemos a replicar todo el sexto. O doutor Martín Nogueira tamén ve unha falsa apariencia de normalidade nos últimos acontecementos deportivos mundiais, así como a suposta inmunidade de rebaño que parecía que ia producirse antes do que vai a ser finalmente, sobre todo tendo en conta que na maior parte do mundo as taxas de vacinación son aínda moi baixas. Hoxe poderemos ver este espazo de saúde a partir das 10 da noite, despois de finalizar este informativo en Badal Televisión. A Policía Local do Carballiño mantivo 2 patrullas nesta pasada fin de semana nas rúas da vila pola alarma xeralizada no último mes debido ás aglomeracións nas noites do venres e do sábado ao redor dalgúns locais de hostalería. Dado que as restricións da Xunta de Galicia puxeron a nivel alto a nosa vila dende o pasado venres pola noite, foron menos as persoas que estiveron nos locais de ocio durante a fin de semana, tanto polo día como pola noite. Aínda así, o xefe da Policía
Policía Local do Carballiño, Francisco Valeiras, di non baixar as medidas de cara aos próximos días. Fin de semana pasado, contando o viernes, sábado e domingo, sempre nos preocupou a noite, por eso estamos mantendo 2 patrullas mínimo, tanto o viernes como o sábado, pero é certo que non houve nada que reseñar. Eu supoño que canto máis estritas son as restriccións, menos jaleo hai, porque evidentemente pois a xente non está pechada o lugar de ocio, pois a xente na calle non pinta nada. Pero, bueno, de todos os xeitos, mientras non sea posible, vamos a manter o servicio reforzado, ao menos con 2 patrullas, non é o caso do outro fin de semana, que se tiñamos a previsión, ou tiñamos quizá o medo, de que está pechado o ocio nocturno en Ribadavia e en Ourense, e tamén, sendo o rally de Ourense, que pasaba por aquí unha prueba, que moita xente da capital se podía quedar aquí. Sabe que o viernes do sábado respondimos con 5 patrullas o viernes, yo entre as 5 o sábado, pero esta é unha cosa que, vamos, é fácil de entender que non sempre se va a poder dar. Esta vez, pois, xa sabíamos que podía ser, que podía haber menos incidencias, e tuvemos 2 patrullas o viernes e 2 o sábado, e o certo é que non houve nada que reseñar. Outra cousa que pasa aquí para diante, xa entramos quizá no tempo forte de Carballiño, o mes de agosto, co propio Concello programando actividades, está a festa do pulpo que queda dela. As portas, sí, é certo, co Concello de Carballiño programando actividades que xa os días estuvemos vendo. E falando tamén de outras actividades que atraen a moitos interesados a nosa vila, as xornadas gastronómicas da Festa do Pulpo están á volta da esquina. A Brigada de Obras e Emerxencias do Concello do Carballiño comezaba a poñer hoxe a decoración na Praza Maior da vila con motivo da Semana do Pulpo. As obras estáse a substituir o pavimento de Jabre, a pedra de granito actual, por un novo a base de Aripac, que é un pavimento continuo e natural e resistente á erosión pola acción da auga, e tamén estáse a realizar a mellora da drenaxe e evacuación de augas pluviais nunha longitude de 2 kilómetros situados entre a Rúa do Irixo e a Rúa Astureses. Ademais, o proxecto contempla a sustitución da cuberta dun lavadoiro da Toscaña, a xacente o paseo, así como a adecuación dun acceso existente dende o vial Rúa Miño e o acondicionamento dun espazo para a futura instalación dun parque infantil. Sí, estuvemos vendo a obra do lavadoiro, para preparar xa hai que podar unha serie de árboles que están mesmo en riba do lavadoiro e están a estropear o cellao que xa está de por sí nun estado deplorable, pero bueno, xa de poñelo novo, pois deixar a cousa cunha garantía para un tempo. Ao mesmo tempo xa están traballando no que é a adecuación do espacio para o parque infantil que se vai chamar da María Mosquera, e tamén todo o que é o Paseo do Río. Para a semana empezarán a botar o material e xa se irá abrindo os tramos para que a xente poda xa utilizalos. E agora imos a zona o campo da feira, o que é o acceso ao paseo dende Aspadixi, para replantear ali tamén a obra e iniciala tamén en conxunto toda ela. Estas obras foron adxudicadas á empresa Orega Sociedade Limitada por 325.000 euros para ser executadas nun prazo máximo de 6 meses. O alcalde Francisco Fumega agarda que para outubro a obra estea rematada nas diferentes actuacións que se están a levar a cabo. Bueno, eles queren rematar antes de que entre o inverno, co cal, bueno, outubro penso que debería estar a obra prácticamente finiquitada. Prácticamente a empresa está a traballar ten varios frentes abertos e agora son traballos moito de pala e de muros e de definir espacios, e despois xa terá que desembocar pois o grosso da empresa para empezar a executar os traballos que requiren de máis man de obra.
O Bloque Nacionalista Galego do Carballiño exixen unha actuación inmediata para a mellora e limpeza tanto de estradas como de elementos turísticos como pode ser a Ponte de Veiga, sendo esta última un lugar que percorre moita xente a diario para acudir ás piscinas municipais. A voceira do Grupo Nacionalista no Carballiño, Sofía García, denunciaba esta deixadez, segundo o seu grupo, do Goberno do Carballiño. No BNG denunciamos a situación de abandono na que se atopa a ponte medieval de Veiga. A falta de mantemento deste monumento permitiu que a maleza medrase sen control e de unha moi mala imaxe nunha vila turística como do Carballiño. Ademais desta mala imaxe, este abandono supón un perigo para a conservación do propio monumento, xa que as raíces e as ramas poden afectar negativamente á estructura da ponte. Dende o BNG consideramos que é necesario un mantemento periódico dos monumentos singulares do noso concello, porque, ademais de mantelos en boas condicións, permiten pois un menor esforzo económico que as intervencións integrais, que é o caso desta ponte medieval, que fai un ano se fixo unha intervención integral da ponte, quedando en perfecto estado, e vemos como un ano máis tarde está totalmente abandonada, con falta de mantemento e chea de maleza, como se non se houvese feito nada. Por este motivo, levaremos ao vindeiro pleno que se celebrará o próximo mércores a solicitude de limpeza e mantemento periódico tanto desta ponte como do resto de monumentos singulares do noso concello, pois para poñer en valor o noso patrimonio histórico-artístico que consideramos que é moi importante. O investimento deste proxecto de mellora ascende a preto de 123.000 euros, partida económica que será confinanciada a partes iguais polo Sergas e o Concello. As obras, logo do informe dos técnicos do Serga que visitaron o Centro de Saúde de Beariz, consistirán na mellora da accesibilidade do centro, que na actualidade non conta cun acceso adaptado. Para iso, a proposta do Concello optouse por un proxecto que prevé pasar a área asistencial o andar semisoto, o que se accede directamente dende a rúa por unha porta situada na fachada lateral dereita do edificio e deixar no andar baixo únicamente a sala de xuntas, o almacén e unha sala COVID próxima ao acceso pola entrada actual. Esta actuación suporá a remodelación de todo o andar, creando aseos adaptados, realizando a apertura dos ocos das vestás, o cal provoca unha modificación das fachadas do edificio e a renovación de toda a carpintería. Ademais, aproveitarase a actuación para realizar unha limpeza de toda a cuberta, reparando as tellas que se atopen deterioradas e especialmente os encontros cos lucernarios. O venres foi o último día para solicitar as axudas do Concello do Carballiño para axudar a paliar as consecuencias económicas da crise da COVID. 205 solicitudes de autónomos e pequenas e medianas empresas foron presentadas á Administración local por verse afectados nos seus negocios por esta pandemia durante o último ano. Pois agora, a día de hoxe, hai 205 solicitudes presentadas, que como ben sabedes é pola orden que comunicou a Xunta de Galicia, donde o cierre total ou parcial de os locales, as actividades como autónomos, locales comerciales, local hostelería, bueno, pois donde eles se viron moi afectados, pois podan ter opción a cobrar esas axudas con un máximo de 1.000 euros por cada un. Decir que bueno, pois desde o Servicio de Orientación Laboral, o personal que ali teño en estes momentos, dúas rapazas, están a traballar, están a informar insistentemente aos usuarios, a xente que solicitou esas axudas, para que poñan os papeles e a documentación totalmente en regla, para poder proceder a elo. O Servizo de Orientación Laboral está a traballar en asesorar e informar os usuarios que presentaron esta solicitude. As axudas foron destinadas esta segunda convocatoria por peche parcial ou total. O límite máximo de subvención por beneficiario será de 1.000 euros. Que así o marca a lei, marcou a Xunta, donde solamente se viron afectados en horarios parciales ou totalmente, non, pero en este caso quizá se teñan a cobertura pois que outra vez pois, non tuveron. Pero bueno, proporcionalmente estamos falando casi da mesma cantidade.
Agora teñen un plazo para presentar a documentación que faltan algunhas e probablemente pois xa esta semana se pase a proceder a pagar unha cantidade bastante importante. Se che digo, prácticamente as agencias ou as persoas que teñen problemas para presentar documentación, elas mesmos, desde, como ben dicen, desde a orientación laboral, se están preocupando de ver temas de recaudación do municipal e todo isto. Bueno, pois informar que a nosa obriga é que sexa o máximo, bueno, están eses 300.000 euros aí a disposición para poder pagar e proceder ao mesmo. Que non se chega ou non, bueno, eso xa non é culpa nosa, nin é culpa do Concello, nin é culpa de nadie, simplemente que, bueno, pois son os límites que a Xunta puxo. O titular de Medio Rural, José González, acompañado polo director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, comprobou esta mañá a execución dos traballos que realizan os supervisores de prevención que están a vixiar no Concello de Boborás o cumprimento da normativa en materia de limpeza das faixas secundarias as máis próximas ás vivendas. As parcelas e a superficie xestionada preto das vivendas dentro do Convenio de Protección das Aldeas impulsado pola Xunta de Galicia achéganse o 70% do total. A Xunta celebra o incremento no grao de cumprimento dos particulares dos deberes de limpeza e xestión da biomasa dende a entrada en vigor deste acordo coa Federación Galega de Municipios e Provincias e a empresa pública SEAGA en 2018, que é a que realiza estas limpezas. Estas cifras constatan o bo funcionamento do convenio. É un convenio que xa ten 270 concellos, é dicir, 270, a maior parte do territorio galego está dentro do convenio. Entendemos, no momento que se firmou o convenio, que había certas partes do territorio nas que era moi urxente facer este traballo, o que lle chamamos as parroquias priorizadas. Hai 157 parroquias priorizadas en Galicia, en 81 concellos, aquí no Concello de Boborás temos dúas. Saben todos vostedes que o que ten que facer o propietario nas franxas é limpar antes do 31 de maio, senón a administración pública, neste caso SEAGA co convenio, o que ten que facer é comprobar quen fixo a limpeza e quen non, e no seu caso notificar a aqueles que non a fixeron. Pois ben, nesas 157 parroquias priorizadas, rematamos xa os traballos de comprobación. Eu quero poñer en valor un traballo inxente que estamos a facer, porque falamos, fíxense, en 157 parroquias de 180.000 parcelas nas que tuvemos que comprobar as que estaban limpas e as que non estaban limpas. E unha vez que temos feita esa comprobación, hai unha moi boa noticia que se está incrementando pola vía de concienciación dos cidadáns a superficie e as parcelas que se están limpando, mentras que no ano 2019 a mitade desas parcelas estaban limpas, neste ano 2021 chegamos casi ao 70%, é dicir, un incremento de 20 puntos porcentuais, tanto polo que limpa SEAGA a través dos contratos que se firman nas parroquias priorizadas, como tamén por esa concienciación dos cidadáns que lle queremos agradecer. Tamén lle quero decir a aqueles que non fixeron e non cumpriron as súas obrigas que nós non vamos quedar quietos, nós non queremos ir contra nadie, pero sí queremos asegurar o traballo de prevención e a defensa das nosas aldeas. Desas 180.000 parcelas hai sobre 60.000 que efectivamente non están xestionadas, un 30%, decíamos antes, o 70% limpa xestionada, moitas gracias aos propietarios que o fixeron, e agora temos que facer o traballo de notificar a eses propietarios que non o fixeron, advertirlle que se non o fan, o Concello, en colaboración con SEAGA fará a execución subsidiaria a limpeza en definitiva. Eu quero poñer en valor a dificultade que ten isto, como digo, de notificar 60.000 parcelas, 65.000 titulares, levamos a día de hoxe, acabamos de comprobar os datos, 8.000 notificacións feitas, e nos próximos días continuaremos ata chegar a eses 65.000. Pero a dificultade ven incluso pola vía da mala situación do catastro, das dificultades que temos para localizar eses propietarios, porque a mitade deses 65.000 titulares catastrais que temos que notificar porque non están xestionando, non somos capaces de identificar o seu domicilio. Falábamoslo antes coa alcaldesa, levamos feito moito traballo esa identificación, pero aínda así a mitade, aproximadamente 35.000, non somos capaces de identificar o seu domicilio e, polo tanto, van ser publicados nos correspondentes boletíns oficiais. E tamén quero anunciar, e hoxe estamos vendo aquí, que visto o bo efecto que está tendo este traballo nas parroquias priorizadas, que, como digo, eran as que se consideraba como máis urxentes de traballar, vamos a ampliar esa colaboración da Xunta de Galicia cos concellos ao resto de parroquias dos 270 concellos que forman parte do convenio. O conselleiro estivo acompañado pola alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, e o director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez.
a obligada dos concellos, os alcaldes somos os que temos que notificar e firmar, e ese non é o problema en ningún caso, pero se nos encontramos que temos poucos medios, neste caso personal, técnicos, para poder levar a cabo este traballo. No meu caso, nas parroquias en xeral, temos en franxa secundaria 27.000 parcelas. Por tanto, imaginade, para un cuadro de personal en oficina de 4 persoas é prácticamente imposible poder facelo. Por iso agradezo, nomeadamente neste caso a Consellería, pois este traballo tan importante, porque para nós por a disposición técnicos para poder levar a cabo este traballo é fundamental. De feito, facilitaríanos moitísimo todos os trámites e o que falaban, o tema incluso de ubicar e localizar as direccións dos titulares tamén, porque ese é outro problema. En moitos casos aparecen as parcelas que nos aparece a dirección en toda a provincia. Entonces, así é imposible. Notificas, de feito estamos aquí entre unha parcela que incluso nos a limpamos 3 veces subsidiariamente, pero non cobramos porque é imposible localizar os propietarios. Bueno, un proceso moi complexo, pero bueno, intentamos facelo e sobre todo con estas ferramentas que nos facilitan, creo que é fundamental para poder logralo. Ainda así, quero facer un chamamento á concienciación da población, que dá igual onde nos encontremos, dá igual que estemos en Nova Zelanda, en Estados Unidos, onde sexa, se temos parcelas no rural, temos que facer por limpalas, porque aquí hai xente que vive todo o ano, xente que ao mellor non vive todo o ano, pero ten aquí as súas propiedades, e sería moi triste que un lume os deixara sin vivenda, e o peor, con daños persoais, como nos pasou hai uns días, que tristemente a persoa faleceu. Entonces creo que non podemos mirar a outro lado, pedimos responsabilidade, e que a xente que sepa que ten aquí terreos, ten que poñelos en valor. O Pleno do Carballiño debateu en primeiro lugar a recuperación do Plan de Ordenación e Mellora do Parque Municipal do Carballiño. A documentación foi aprobada hai uns anos, aínda que se foi dilatando a convocatoria para acometer as obras. O Concello traballa coa premisa de convocar un concurso de proxectos para seleccionar os máis adecuados para levar a cabo a ordenación e mellora integral do Parque Municipal. A oposición non entendeu esta urxencia do proxecto aprobado no 2017 para o concurso de ideas do parque. O punto foi aprobado cos votos a favor do Partido Popular e Partido Socialista e a abstención de Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego. O máis lóxico e o máis normal, se pretenden que todos apoyemos o proxecto porque todos estamos de acordo en que hai que facer algo co Parque Municipal, hombre, sexan serios, hombre, traigan isto adaptado e así todos poderemos votar a favor, porque senón, decía vostede, votamos o inicio do procedimento. Non, isto non inicia nada, porque hai que modificalo. Entón non votamos o inicio do procedimento, votamos, mire, hai que modificar isto. Home, eso xa sabíamos que había que modificalo, e ustedes tamén. Non entendo a urxencia, salvo que a urxencia fose un titular de prensa que sacaron dicindo que o Goberno do Carballiño vai impulsar o Parque Municipal, unha vez máis. Eso sí é urxente, e non é urxente que hoxe saquemos adiante unha chapuza administrativa. Vou a ser máis generoso. Un error administrativo, un error que leva 4 anos. Pero por que o vas a sacar adiante? Ou por que o ides a sacar adiante? Porque por algo que a min se me escapa, o PP quere que isto salga para adiante xa. En eses acordos que tendes aí, en esas reunións tan amistosas, onde estades aí os dous, o portavoz do PP e o portavoz do PSOE, que estades aí cambalacheando pois os planes de inversión e esas cosas, pois seguramente isto forma parte dun acordo. Dices, bueno, pois se forma parte, decídenolo e enterámonos todos os carballiñeses, porque o que non foi urxente de 2016 hoxe ten que aprobarse e non podemos esperar un mes para recuperarlo. Nós non vamos a participar en isto, nós vamos a absteñernos. O prego é o que se aprobou no 2017. As modificacións que se poden facer agora con este acordo son mínimas de adaptación á lei. Non vexo o problema para non apoialo. máis alá de pensar en cousas raras. O outro día víamos o portavoz de Espacio Común, o outro portavoz, falando do tema da agua de 50 millóns. Hoxe, que hai razóns ocultas para arreglar o parque. Razóns ocultas para arreglar o parque, cales? É deixar sospeitas o bumbum e sin ninguna base. Nada máis nesto. Nós vamos votar a favor, xa digo, por responsabilidade. Clara de inversión que vai a permitir, pois, nesta legislatura deixar outra vez o parque etnográfico e a área etnográfica nun lugar que sexa unha referencia, como eu creo que a inversión do Muiño das Rousas é un claro exemplo. E quero recordar que vimos de 10 anos de abandono do que son as instalacións do camping.
o muiño, o Museo do Anxo prácticamente houve que refacer inteiro, a fábrica de papel houve que meter diñeiro para retomar, olles, houve vandalismo dentro nesas instalacións durante anos e, bueno, eu creo que se está na línea correcta, pero as posibilidades e os ritmos son os que son, non se dá chegado a todo. Entón, bueno, nós entendemos que é importante aprobar o inicio de sacar este concurso adiante e entendemos que será un proceso aberto no que a participación do conxunto da corporación e o conxunto da cidadanía pois sempre vai estar aí aberto e con posibilidades de levar adiante. O Concello aprobou o cambio de xestión do Servizo de Augas de Madarnás que volve a ser do Concello. Foi aprobado polos 4 grupos por unanimidade. Tamén foi o pleno o convenio para conectar unha fosa séptica de San Benito e Rúa Solana co colector xeral do Barón, cun convenio onde a Confederación Hidrográfica aporta un 80% do orzamento e o Concello o 20% restante. Tamén foi aprobado por unanimidade. Espazo Común presentaba 2 mocións, unha para promover a construción dun novo pabellón deportivo municipal e outra para elaborar un plan de prevención de conductas adictivas. Espazo Común ve imprescindible crear unha nova infraestructura para o deporte como alternativa ao ocio nocturno, tendo en conta que as actuais instalacións están en modo precario. E eu creo que esta é unha magnífica resposta para esa xente xove que ademais o está demandando. Sabemos de certo que no Carballiño hai moita carencia de infraestructuras, tanto ao aire libre como en interiores, demándase o pabillón que non está aberto as fins de semana, que no verán pois non hai a disponibilidade que tería que ter, ademais, cando se solicita moitas veces para xogar unha pachanga, os rapaces non teñen porque está moi demandado, sin ter en conta, ademais, o estado no que están as instalacións. Sabemos que é un pabillón que ten os anos que ten, pero a falta de mantemento é importante. Fai pouco coincidiume de ir realizar ali un cribado no que asistiron moitas persoas do Carballiño e o comentario xeral dos meus compañeiros era a deficiencia dos vestuarios e como estaba comparado con outras vilas e comparado con outros lugares que tiñan visitado para facer este tipo de cribados, e esa imaxe, aparte de o pouco servicio que se lle dá, é un pouco o que nos leva a presentar esta moción. Entón, o tema das instalacións deportivas, por favor, é algo preferente, é algo prioritario, pero debe ser para todos menos para vostedes, porque non temos un orzamento, ningún plan, ningún nada, porque o único que temos é un titular de prensa que, parecíanos que ultimado o anteproxecto de acondicionamento do pabillón do Colexio da Uceira para complementar as instalacións deportivas municipais. Que bonito, 12 de febreiro de 2020. Orzamento, 352.000 euros, plazo de execución, 4 meses. Hoxe, 28 de xullo de 2021. Eu non sei onde van os 4 meses. Non sabemos absolutamente nada. Teñen vostedes algo que decir con respecto ao que van facer co deporte, cas instalacións deportivas, e despois falaremos na seguinte moción dos problemas reales do Carballiño e do que necesitamos. Pódenme vostedes decir que facemos cos rapaces que teñen máis de 12 anos, a donde os mandamos? Moitas veces nos referimos ao tema do baloncesto en Maside. Eu recordo cando se iniciou por parte de xente do Carballiño e de Maside, se tomou esa iniciativa de facer un equipo de baloncesto, decidiuse con moi bo criterio desde o meu punto de vista facelo en Maside. Por que? Porque o pabellón de Maside non se estaba utilizando nese momento. Creemos que é fundamental que os concellos da comarca e Carballiño como cabeceira da comarca debería tomar a iniciativa que se chegue a convenios para permitir a utilización deses pabellóns deportivos que poidan toparse infrautilizados. Hai que pensar que no entorno do Carballiño a 10 minutos en coche podemos ter o de Cea, o de Boborás, o de Irixo, o de Maside, probablemente me deixo algún máis no tinteiro. Por que non se leva a cabo algo deso? O sea, existen pabellóns que se poderían empezar a utilizar en moi pouco tempo se de verdade existe a vontade por parte do Concello de Carballiño e por parte dos outros concellos, se o teñen a ben facelo, porque non sei cal é o estado de utilización de cada un diles.
O Grupo Municipal do Partido Socialista votou en contra por apostar polo campo da Uceira nun proxecto de mellora redactado polo arquitecto municipal. Bueno, nos apostamos, o proxecto foi feito polo arquitecto municipal, leva unha accesibilidade directa dentro que é a pista o campo artificial da Uceira, o cal leva baños e leva gradas, co cal, bueno, pois eu creo que por 350.000 euros estamos apostando pola sustentabilidade, no sentido de que estamos aproveitando e millorando unha estrutura xa existente que non vai ocupar novo espacio e creemos que é unha boa saída para iniciar, o cal, non quer dicir que en ningún momento renunciamos a solicitar a construcción de un novo pabellón e de novas infraestructuras, evidentemente. Outra cousa é que as fagan. Por último, debateuse a outra moción de espazo común, a posta en funcionamento do Plan de Conductas Aditivas, que foi presentado pola Mancomunidade e o Concello de Carballiñés. A ordenanza da FEN, da Federación Española de Municipios e Provincias, que regula unha ordenanza municipal de consumo de alcohol. Ben delimitado, ben explicitado, distingue entre bebidas espirituosas, que son as de máis de 20 grados, entre o resto, distingue. E hai unha cousa que eu lle pediría ao Concello de Carballiño, non? Imagínate que pensaríamos os cidadanos de Carballiño se víramos que o Instituto de Señorín, o Instituto de Chamos Olamas, fai unha ruta proporcionando a aguardiente blanca do Carballiño. Diríamos, ostras, pero isto de que vai, non? Pois imagínate a cara que poñeran os rapaces cando ven que unha institución dice promocionamos a ruta de consumo de alcohol de non sei onde. Non quero personalizalo en ese caso porque sería injusto, porque tan é un como outro. Que deberíamos facer? Hai moitos concellos que o fan, alcalde, que o concello, como a televisión pública, como outras institucións, non promocione o consumo de bebidas alcohólicas. Non digo que estemos contra eles, non? Pero que non o promocione. E que nas vallas publicitarias, que nos escenarios de titularidade pública e que na propia corporación, sendo tremendamente respetuosos cos negocios que o fan, non demos un exemplo negativo de consumo de bebidas alcohólicas. Penso que lle temos que ofrecer a nosa mocidade un ocio alternativo saudable, que vostedes teñen que medir moito aquelo que promocionan, que hai moitas fórmulas para axudarlle á hostelería, pero a toda a hostelería, non só a parte dela. Estamos nun momento moi complicado, e co promocionar unha ruta de alcohol non se arranxa nada, non van a salir da crise económica na que estamos. Despois, hai un dato que me parece moi preocupante neste informe que di que as cifras de bullying de quinto e sexto de primaria sitúanse nun alarmante 37,9%. E eu pregúntome, vostedes cando fixeron a presentación deste informe, fixérono a porta pechada en horario de que os medios tiveron que sair, marchar, é dicir, que algo tan importante como isto foi presentado po cuadro que ten vostede detrás da espalda. Por que non se convidou os centros, as AMPAs, a todos aqueles pais e nais que se preocupan polo futuro dos seus fillos? A oposición, por que non o fixeron en aberto? Non lles interesa dar a coñecer o que pasa no Carballiño? Yo lo que quiero pedir es el cumplimiento de la ley. Se puede beber perfectamente mayores de 18 años. Se puede apostar perfectamente mayores de 18 años. Pero es que hay un 22, casi 23% de jóvenes que sí apuestan. Entonces es el cumplimiento de la ley única y exclusivamente lo que vamos a pedir. Tanto con el consumo de alcohol, con el consumo de tabaco. Porque eso sí es responsabilidad de los dueños de los locales y sí es responsabilidad nuestra como institución. El plan debe de tener un enfoque. Aquí tenemos un estudio, el convenio con la Mancomunidad termina ahora en el 2022. Aquí tenemos un material valiosísimo para poder realizar un plan
adaptado a la realidad ahora nuestra, porque no vamos a pretender hacer algo pensando en cuando nosotros éramos jóvenes. Los chavales de ahora actúan diferente, con los mismos problemas que tal vez tuvimos nosotros. Entonces, tenemos un material sumamente importante y os invito a que utilicéis este material para sentarse, hablar con los jóvenes, hablar con los padres. O Concello defende o patrocinio de entidades privadas en eventos como a Festa do Pulpo. Así o defendía o voceiro Diego Fernández. A moción foi rexeitada co voto en contra do goberno do Partido Socialista. Temos patrocinadores na Festa do Pulpo, como hubo sempre, temos serios condicionantes agora mesmo que temos compromiso e que nós somos serios e temos que respetalos. Despois, o que non me gusta son que falemos de cuestións persoais. E cando falamos de cuestións persoais, como dixen antes, falamos do tema da ruta do Bermú, que se dixo que era promovido polo Concello tal e que tiñamos intereses tal, non nos hai. Falar do meu compañeiro Manolo, como se falou estas semanas polas radios, non me gustou nada, porque estamos falando dun tema personal. Aquí ninguén é Manolo, eu poño a mano lume, que é a primeira persona, a primeira e a máis exixente para que se cumpla a normativa respecto de menores. Eu podo dicir que o di sempre. E a lei do xogo que nada está facendo a Xunta de Galicia. Está encima da mesa. Manolo aposta porque se xa máis restritivo. E iso, ao final... Por que Manolo non vai estar na fotografía como estuvo na presentación? Pois ten todo o dereito. Ele está comprometido con que non haxa con erradicar as conductas aditivas. Non hai ningún problema porque este. Estuvo e vai estar. É o tenente alcalde do Carballiño e é unha persona comprometida. O alcalde da vila, Francisco Fumega, e o director da ONCE na nosa zona, Jesús Sánchez, presentaron hoxe este cupón que dará unha gran proxección ao Carballiño e á Festa do Pulpo neste ano tan difícil para esta festa. O cupón reproduce a imaxe dun prato de pulpo cuxa fotografía foi realizada por Manuel Blanco, presidente da Asociación Fotográfica O Potiños. E de apostar por botar unha mau nun ano difícil o que é a Festa do Pulpo. Sacaron un cupón para o día 5 de agosto que, bueno, basicamente vai a ter unha gran difusión, xa abordará datos Jesús que o costén e o que os vai dar millor de a repercusión publicitaria que para o Carballiño e para a Festa do Pulpo ten este cupón e este evento. Que a particularidade, hai que dicirlo, e hai que ser agradecido, de que ao Concello do Carballiño esta publicidade, que se houbera que pagar, que sería un montante importante, pois sálenos gratuita e vai chegar a moito. O representante da ONCE, Jesús Sánchez, amosou o cupón que se sorteará o 5 de agosto cunha difusión de 5 millóns de exemplares sobre esta festa gastronómica en todo o ámbito nacional. O directivo tamén lembrou a dobre funcionalidade destes cupóns polo labor social que realizan coas persoas con discapacidade. Nada, pues lo primero, el agradecimiento por parte de la ONCE a todo el Concello de Carballiño por la amabilidad y la invitación para la presentación de este cupón, que es un homenaje y también un honor para la ONCE poder presentar este cupón del 5 de agosto, que se va a sortear el jueves que viene, en honor a la Feria del Pulpo de Carballiño, una feria pues con un interés cultural y gastronómico muy importante, también por su gente, por su cercanía, por su calor. Y la ONCE pues, va a poner a la venta 5,5 millones de ejemplares en todo el territorio español de este cupón y en honor a Carballiño, a su pulpo y a su gente. Y esto es algo representativo para Ourense y para Galicia y para toda nuestra cultura y nuestra gastronomía y nuestro buen hacer. Dende o Concello valoran moi positivamente chegar a 26 fogares que non eran atendidos pola Xunta de Galicia e que grazas a esta liña nova do Concello conquiren darlle cobertura social. Estas axudas do Concello foron aprobadas para tentar chegar a aquela poboación que non se pode beneficiar das axudas da tarxeta moedeiro da Xunta. O Concello concede así unha axuda durante 6 meses para gastos de vivenda, vestimenta, alimentación e necesidades básicas. O prazo para solicitar estas axudas está aberto durante todo o ano 2021.
Aprobáronse as taxas de ensinanzas especiais, o regulamento da Escola de Música e o do aparcadoiro. Tamén saiu adiante o proxecto de aforo enerxético para o Concello, a proposta de festivos locais para o vindeiro ano, a denominación do vial do Parque Empresarial, a cesión do aula á Asociación Amencer, a solicitude á Deputación para asumir o coste do arranxo da caldeira de biomasa e do circuito polideportivo Consello. Tamén obtiveron os votos necesarios para a súa aprobación a moción do Bloque Nacionalista Galego para solicitar o financiamento da Xunta dos conservatorios municipais e a moción do Partido Popular para mellorar a área de autocaravanas. A actuación consistirá no levantamento do pavimento actual, a canalización das pluviais e a instalación dos elementos para o posterior soterramento do cableado aéreo ao longo da pavimentación con adoquín de taco de granito combinado en algunhas zonas con hormigón rayado, embelecendo se cabe aínda máis este conxunto de interese patrimonial. Unha vez asinado o convenio, será o Concello o encargado da licitación desta obra. Con esta xa son varias as obras de humanización que levará a cabo o Grupo de Goberno nos 2 anos de mandato. A primeira é xa rematada do núcleo de Boborás e xa anunciadas e pendentes de licitación a de Surenzás e a Vila. O Concello de Boborás xa traballa para conseguir a financiación, como é do caso de Moldes, e prepara proxectos para outras zonas de interese do municipio que se irán anunciando próximamente. Unha edición que, debido á pandemia, volverá a celebrarse na vila con postos de pulpo nas rúas e nos locais hostaleiros mediante reserva previa e mantendo todas as medidas preventivas previstas pola normativa COVID. Non haberá ningún tipo de actividade no Parque Municipal e os actos culturais programados durante toda a semana desenvolveránse respectando o cumprimento das normas de aforo, separación e seguridade establecidas en prevención da COVID. O cartel da festa foi elaborado pola deseñadora carballiñesa Ari Quintas, autora dos cartéis destes últimos anos. Editáronse 1.500 cartéis que xa se comezaron a distribuir polos locais comerciais e hostaleiros da vila. Praza de Abastos non celebrou este mes de xullo a campaña de verán como viña sendo habitual nos últimos anos. Dende o mercado municipal estudan facer en agosto dita campaña alongándose no tempo incluso ata ben entrado o mes de setembro. Dende a Asociación de Praceiros ven afectadas as súas vendas neste verán debido ás últimas restriccións sanitarias que fan tamén que os veciños da comarca se acheguen menos ao Carballiño nestas semanas de verán nas que normalmente, ademais, viña moita máis xente á vila. Que la campaña de verano estamos ahí pendientes a ver qué decisión a tomar, ¿no? Si de hacerla, no hacerla, y a día de hoy lo único que puedo decir que estamos estudiando el tema. Si la llegamos a hacer, pues la pondremos en funcionamiento en el mes de agosto. ¿Qué pasa? La prolongaremos hasta pasar las fiestas de Carballino. Bueno, en este caso ya sabemos que las fiestas está todo como está y las circunstancias son las que son y los hechos son los que hay, ¿no? Pero estamos barajando esa posibilidad de poder ponerla en el mes de agosto y prolongarla hasta los últimos días del verano de septiembre, ¿no? Pero bueno, es algo que no lo puedo confirmar aún, lo estamos estudiando con el Concello, entre los dos, y a ver qué tipo de decisión vamos a tomar, ¿no? Un poco también va en función de cómo esté todo, ¿no? Porque si la cosa mejora, las circunstancias son mejores, pues se llevará a cabo. Si por el contrario las circunstancias no son las más adecuadas, pues la dejaremos. Pero bueno, ya digo, está en estudio. Yo soy optimista, pienso que bueno que se podía realizar y aún hacerla, pero bueno, todo un poco va a depender de cómo vaya la situación de la pandemia, ¿no? O concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, xunto coas concelleiras Lupe Sobrado e Rosa Fuentes, así como o concelleiro Rogelio Otero, asistiron hoxe en Santiago á xornada de presentación do Plan Turístico Nacional Xacobeo 2021-2022, efectuado pola ministra de Turismo, Reyes Maroto, un acto que contou coa participación da FEGAM e o que tamén asistiu o historiador carballiñés Felipe Senén, quen destacou a importancia de coidar e recuperar o noso patrimonio histórico, arquitectónico e natural para revalidar
valorizar o Camiño de Santiago como un dos eixes culturais de Galicia. Pois reducen o país a un acto ou a unha ceremonia. Un país de confín do mundo que abre portos, que abre camiños, que interrelaciona a paisaxe ca paisanaxe de forma moi sabia, pero tamén con uns peligros, que son os peligros da aculturación. E nós estamos sometidos tamén a momentos de aculturación, que hai que tomar medidas ao respecto. Por exemplo, cantas festas están sufrindo tradicionais, a festa do Naseiro, os caneiros, a romería do Monte de Santa Tecla, o problema da botellonización, con todo o que significa eso, que regulamentacións se están facendo ao respecto, con tanta degradación que supón eso en estas inmensas paisaxes tan curiosas, tan nosas, e das que quizá deriva o nome de Galicia, non? Este nome de Galicia que quizá veña, nin o sabemos, non? Que teña que ver con gal, co blanquicino, ou co cal, ca caio, ca pedra que nos marca, porque a pedra é o chan, a pedra é a casa, a pedra é o altar, a pedra é a sepultura. A ministra detallou os investimentos para manter e rehabilitar o patrimonio histórico dos camiños, que ascende a preto de 23 millóns de euros, entre os que destacamos a chega de 2 millóns de euros para o Mosteiro de Oseira. Sin duda importantes inversiones para Galicia, pero me gustaría destacar sobre todo lo que representa el reconocimiento del Camino de Santiago. Permite potenciar nuestra oferta turística y crear oportunidades para todas las comunidades que lo acogen, especialmente para Galicia. Como se ha dicho, va a movilizar una inversión de 121 millones de euros y sin duda va a suponer una palanca para reactivar este producto turístico, mejorar la experiencia del peregrino, sobre todo después del dramático impacto que ha tenido la pandemia. Me gustaría destacar algunas de las inversiones que recoge el plan para Galicia, en particular los más de 22 millones de euros que vamos a dedicar para mejorar el patrimonio histórico del Camino en Galicia, con 11 intervenciones en monumentos tan emblemáticos como la Catedral de la Virgen de la Asunción en Mondoñano, el convento de Herbón, el monasterio de Sobrado de los Monjes en A Coruña, el convento de San Francisco en Santiago de Compostela, el monasterio del Salvador de Saurenza o el monasterio de Oseira. Vamos también a destinar, como se ha dicho, 5 millones de euros para apoyar a la red de destinos turísticos inteligentes, un programa que va a beneficiar a ciudades como Orense, Santiago, Sansenso, Villa García de Arosa, pero también a las diputaciones provinciales de Lugo, Orense y Pontevedra. De Viticultura e Enoloxía de Galicia, a EVEGA, presentaba onte o seu viño institucional denominado O Camiño da Liberdade, que destina a usos formativos en catas e degustacións celebradas dentro das actividades organizadas pola propia EVEGA. Este ano, a través da etiquetaxe do seu viño, a EVEGA quere render homenaxe a todos os galegos polo seu comportamento exemplar na loita contra a pandemia. Dende o ano 2016, a Consellería de Medio Rural elabora un viño institucional coas colleitas da propia estación. O conselleiro de Medio Rural, José González, presidía o acto de presentación deste viño correspondente á colleita do ano pasado, onde anunciou que este venres sairá publicado no DOGA a renovación do préstamo Vendima, a través dunha orde pola que regulan o procedemento no que se recoñece o dereito das adegas a ter préstamos para a campaña do ano 2021, garantidos pola Xunta de Galicia. O acto tamén asistiron o director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, Agacal, José Luis Cabarcos, o delegado territorial da Xunta Nourense, Gabriel Alén, e o director da EVEGA, Juan Casares Gándara. Tamén quero decir a boa parte dos que están aquí que estamos traballando dende a Consellería do Medio Rural, dende a Axencia de Desenvolvemento Rural, para facer un plan integral da parte que ten que ver co encoiro de Castrelo para poder facer ese aproveitamento tamén turístico. Isto me leva a outra das cuestións que é importante tamén resaltar, penso eu, e que onte tamén o decía o director da EVEGA, aínda que Juan, xa o sabemos todos, ten a doble posición de director da EVEGA e tamén do presidente do Consello Regulador da DO Ribeiro, e polo tanto non o dixo el, digo eu, nas dous, pois fai unha labor moi importante, pero nesa parte do tema vitivinícola que ten que ver coa EVEGA e ten que ver tamén co Ribeiro, onte puxemos xa en riba da mesa e publicamos a Estrategia de Dinamización das Comarcas Vitivinícolas de Galicia. E
E quero resaltar, tamén o decía Juan, a labor que fixo aí a Fundación Juana de Vega. Máis aló dos cartos e dos compromisos económicos, hai un grado de implicación absoluto da Juana de Vega en todos os traballos que está a facer a Consellería Medio Rural nos diferentes sectores. Eu lle quero agradecer a Alfonso e aos representantes da Fundación pois ese traballo, xa digo, máis alá do esforzo que se pode facer, porque hai coñecemento e hai aportacións moi interesantes. E Vega foi e será sempre un centro aberto ao mundo, unha marca consolidada no sector e un motivo de orgullo para a Consellería que o acubilla. A este respecto, señor conselleiro, quero agradecer de corazón a súa presencia hoxe aquí. O feito de estar vostede aquí é a maior mostra de apoio, aval e garantía de continuidade dun centro que leva casi 36 anos investigando, innovando, formando e transferindo coñecementos a un sector. Neste mesmo intre, teño que decir que noutro cabo do Ribeiro, 22 novos profesionais estánse formando nun curso de Vega sobre técnicas de cultivo e manexo do viñedo. Hoxe pódese dicir que Vega é o centro do viño en Galicia. Grazas tamén, señor conselleiro, polo seu apoio a un proxecto que é a APP Fitobit, un software gratuito de balde que permitirá, a través da colaboración entre técnicos de empresas e de Vega, intercambiar a información necesaria para xerar avisos sanitarios territorializados. Con esta ferramenta non só contribuímos a unha maior sostibilidade económica, social e ambiental do viñedo, senón que damos unha resposta eficiente a unha bella reivindicación do sector. Amigos, Vega é ciencia e viño, pero tamén teño que dicir que é compromiso ambiental e esperanza de futuro. É a primeira estación enolóxica de España en explicitar o seu compromiso coa contorna. Hoxe fixemos un cómic que tiñamos que pintar buscando os dibuxos por todo Carballiño. Ala, por todo Carballiño? E onde fostedes? Onde estaban os dibuxos? Na Pista Roxa, na Veracruz, na plaza, en moitos sitios. En moitos sitios, e agora viñemos aquí á Praza Maior a pintalo, verdad? E vai gañar quen? O mellor? O mellor equipo, é o máis orixinal. O máis orixinal. E que equipo vai ser o máis orixinal? O teu? O teu? Ganador, el mío, el ganador. Bueno, non sei eu. Durante este mes de suyo, tivo lugar o campamento máxico do Casino para 100 rapaces da vila. As actividades son pola mañá e continuarán ata o día 15 de agosto. Levamos uns cantos anos facendo, por sorte, pois este verán pois tamén poidemos sacalo adiante. Somos un montón de nenos, casi chegamos aos 100, e bueno, con estes nenos pois tamén un montón de monitores que xa levan moitos anos aquí loitando con todas estas fieras. As actividades son variadas, estamos todos os días do mes de xullo, de 10 da mañá a 1:30, e agora continuaremos ata o 15 de agosto. Así que animamos a todo o mundo que queira vir a xogar con nós e a pasar unha mañá divertida. Bueno, pois nada, un saúdo a todos, non? O escritor do Carballiño, Pablo Nogueira Campo, é o gañador da última edición do Premio de Literatura Infantil e Xuvenil Pura e Dora Vázquez na modalidade de narración, dotado con 1.500 euros e que convoca a Deputación de Ourense. O xurado reunido esta mañá no Pazo Provincial destacou da obra premiada O Clube de Coleccionistas de Selos, presentada baixo o pseudónimo Catro Latas, a súa perspectiva inclusiva e que dá visibilidade á diversidade funcional entre a infancia. Salientan tamén a posta en valor do medio natural e a necesidade do seu coidado, así como a figura do avó e as relacións interxeracionais. O xurado, presidido por Patricia Torres, deputada de Cultura da Deputación de Ourense, estivo formado por David Canda, Antón Alonso, José Antón Dorrio, Isabel Mociño e Ana Malingre, que é a secretaria. Dito xurado estivo composto por Abelino Mureiro, o director do Instituto de Estudos Carballiñeses, Emilio Fernández Vázquez, xurista, Jesús Gulías, antropólogo,
José Luis Gallego, criminólogo, Mari Carmen Martínez Santos, bióloga, Antón Pulido Novoa, pintor, e actuando como secretaria Carmen Rodríguez Cabanas, filóloga. A premiada María Luisa Crespo Leiro é doutora en Medicina e especialista en Cardioloxía, así como profesora na Universidade da Coruña e responsable da Unidade de Insuficiencia Cardíaca e Transplante Cardíaco no Hospital da Coruña. O xurado tamén destaca para conceder este premio as súas cualidades humanas, a súa entrega e dedicación aos pacientes e o seu compromiso coa sanidade pública, as que a fan merecedora deste premio. Cualidades tamén recoñecidas con anterioridade polos seus compañeiros do Colexio Médico da Coruña o concederlle a máis alta distinción deste organismo, a medalla de ouro e brillantes por unanimidade, ou tamén o nomeamento do Concello de San Cristovo de Cea como a filla predilecta. Será a edición número 27 do festival, organizado polo Orfeón do Carballiño, que o ano pasado, como decíamos, non puido celebrarse debido á pandemia. Este ano volve a programación cultural do Concello, aínda que con limitacións polas restriccións sanitarias, como é lóxico. O Festival de Habaneras terá lugar ás 8:30 da tarde no Anfiteatro da Veracruz. O presidente do Orfeón do Carballiño, Rogelio Rodríguez, destacou que este ano contarán soamente con 2 coros, xa que, ademais do propio Orfeón, actuará a Colexiata do Sar de Santiago de Compostela. Como novidade tamén este ano vaise a realizar unha homenaxe especial aos membros do Orfeón falecidos nos últimos anos, entre eles o que fora o presidente do Orfeón, Emilio Rodríguez, que finaba o pasado ano. Só estaremos dous coros. Estará o de a Colexiata do Sar de Santiago de Compostela e nós, o Orfeón. A Colexiata temos que tamén que agradecerlle o seu esforzo, porque é un grupo folclórico de canción galega, non ten no seu repertorio habaneras. Cando os invitamos a outros coros, pero, bueno, polas circunstancias este ano non existen, non veñen. Entonces, cando dixemos, mira, que este é habaneras, que non é solamente folclore, tedes que traer habaneras. E, afortunadamente, gracias ao director, que hai que agradecerlle moito, pois ensayou algunha habanera que tamén as traerá. E logo, despois, seremos nós. En canto ás habaneras que vamos cantarnos, pois sería Juramento, a de La Reina de Placer, como a de Renaces tú, e logo temos... Bueno, pero a sorpresa deixámola todos para aquel día, vale. Fátima Gómez, creadora da marca de cervexa Farruca, coñecida polas súas variedades artesanais de diferentes sabores, anuncia a creación dunha serie de 3 cervexas que irán saindo ao longo deste ano. A primeira delas, Paranoica, xa está embotellada e a segunda a esperas de poder fabricarse moi pronto. A terceira delas aínda é unha sorpresa. Se algo as caracteriza é que inclúen as especias como toque de sabor diferencial. Colaboracións, fabriquei negra, fabriquei calabaza, a rubia que é a nosa bandeira de marca, Isla Pasión, Isla Guayaba, Citrabot, e ahora mismo pues, estamos con esta serie de 3, Paranoica, Renegada e Caótica, nada, espero que a xente se anime a probala sobre todo, ¿no? Fátima tamén nos contou algunhas das actividades que organizan co patrocinio da cervexa Farruca, como a recollida de plásticos. Sí, bueno, tamén viña un pouco eso, pois a contarlle a xentiña que temos varias cousas en mente para en canto podamos, en canto a restricción non lo permitan, pois retomar un pouco todas as actividades que tiñamos xa de anos anteriores, non? Temos a idea de preparar unha andaina solidaria para recoller plástico por a zona onde vivo, as Caldas de Partovia, Monte Grande, que está todo bastante sucio. Entonces a xente que vaya e que traiga unha bolsa de basura chea de plástico, vais a invitar unha cerveza e un pinchiño, farase un evento despois, pois para celebrar que limpamos un pouco. Aparte, a idea tamén por esa zona é moito vertido, marcalo, deixalo en maus de quen competa, para que se está ben, que fagan algo para recoller, non? Porque a verdade é que é unha pena darse un paseo polo monte e ver como está todo cheo de escombros, de plástico.
As xornadas de Cine Vigo do Carballiño de Canas no ámbito galego como festivais deste arte comezaban hoxe no Auditorio Manuel María cunha masterclass do director de cine Alfonso Zarauza, director de ONS, filme que se proxecta esta mesma noite ás 11 na Praza da Veracruz. Zarauza explicábanos en que consistía esta masterclass na que facía referencia ao filme ONS e a última película gravada tamén na nosa bisbarra, Malencolía. Bueno, pois esta masterclass é un pouco unha aproximación a toda a complexidade do que é facer un filme en concreto, un pouco utilizando a toda a experiencia dos 5 anos de construción do filme ONS. Por iso o título é un filme, como facer un filme nunha illa. Pero falaremos un pouquiño de moitas cousas, tamén do último filme rodado aquí nesta terra de Carballiño, que é Malencolía, pero xenéricamente vamos a empregar a experiencia do filme ONS, todo o proceso, dende a construción do guión hasta a financiación, a rodarse, a complexidade da rodarse nunha illa, de toda a postproducción e exhibición. Así que veremos completamente todo o que é o proceso da creación dun filme de 5 anos de traballo. Esta noite proxectarase aquí mesmo no Carballiño o filme ONS. Estaremos á expectativa cando a peli se estree, a peli de Malencolía, para poder traela aquí a Carballiño, que é a zona onde se rodou. As Sociviga continúan cun obradoiro mañá martes pola mañá para nenos de 7 a 12 anos e o filme infantil A Ovella Sound. Pola tarde, concretamente ás 7, proxectan Aquelarre e pola noite o filme La La Land na Praza da Veracruz. Todas as proxeccións son gratuitas, tanto no auditorio como no anfiteatro da Veracruz. Alfonso Zarauza valorou estas xornadas de cine no Carballiño Sociviga. A mí pareceme fundamental que a xente nova colla as rendas de un festival que é histórico, que é o decano, como ti dis, de todos os festivais de cine de Galicia. Eu sempre tive unha relación moi achegada a este festival, puxen aquí prácticamente todos os meus filmes, desde o primeiro, A noite que deixou de chover, hasta Encallados, Os fenómenos. Penso que é moi importante que continúe, e toda esa transmisión cultural de anos é unha riqueza que non só para a vila, senón para a cultura galega, e penso que é unha testemunha de todo o que é o aflorar do cinema na nosa comunidade, no noso país. Foi tamén especial de recuperación internacional e cautela, onde a incertidume e o compromiso estiveron moito máis presentes. O público acostumado ás votacións telemáticas, o desaloxo ordenado do auditorio por tramos e seguindo os protocolos do plan de continxencia da MIT ante a COVID, valorou a diversidade de espectáculos e a oportunidade de reflexionar sobre eles de novo nos foros da MIT, un formato de mediación plenamente consolidado no festival. O gañador do primeiro Dramiturga foi Roi Vidal Ponte co texto Noite Castelá, que publicarán un libro colectivo a Asociación Dramaturga, xunto coas 6 versións da peza que realizaron os dramaturgos participantes do proxecto. Os espectáculos Los que hablan e Bailar agora quedaron en segundo e terceiro lugar, respectivamente. Co resultado final das votacións, evidencianse a valoración do público a diversidade de estilos e xéneros, pois premian o novo circo, os monicreques, a danza e o teatro textual. O ciclo da poesía A Era Quilo, promovida por Kiko Valeiras, prosegue mañá sábado, que ademais coincide co día de feira no Carballiño. Xerardo Quintia presenta o libro A obra inacabada de Dosinda Christensen, da editorial Alvarellos, e colaboran neste ciclo o propio colectivo dos Praceiros, a Libraría Escolma e o Cineclub Carballiño. Dentro da programación cultural de verán no Campo das Barcias, no Parque Municipal, terán lugar os monólogos de Carlos Blanco, Osvaldo Digón e Carmen Méndez, que levarán o bo humor a nosa vila. É necesario mercar as entradas na taquilla.com e o domingo, despois ás 8:30 na Praza da Veracruz, terá lugar un encontro familiar coa presentación da mascota O Pulpo Octavio e a animación musical do DJ Tibu.
pesar da situación actual, o Concello organiza 3 días con eventos culturais, musicais e gastronómicos. Hoxe ten lugar o segundo roteiro gastronómico do Pemento, durante o que se pode degustar o produto máis representativo de Arnoia polos bares e restaurantes do municipio. Día no que tamén pódese votar os cartéis expostos no recinto da Queixeira sobre esta edición da Festa do Pemento. A xornada tamén está amenizada polo pasarrúas da charanga CLK. Mañá sábado terá lugar a Festa da Espuma no recinto do Inquiau, con musical para nenos no pabillón e actuación nocturna da agrupación Alimia. E o domingo a xornada comezará coa banda Airiños de Arnoia no Torreiro da Igresa, pasarrúas da charanga Sorcha e teatro a cargo do Grupo Coles. Este filme para todas as idades está baseado nunha atracción de Disneylandia na que un pequeno barco percorre un río a través da jungla, atravesando moitos perigos. Vaise a proxectar en horarios de 4, 6:15 e 8:30 da tarde. A ser mañá sábado ás 10:30 da noite no campo da Festa de Feas. A proxección é con prazas limitadas e con todos os protocolos COVID-19. Dende a organización piden aos veciños que se acheguen a ver esta película, que leven roupa de abrigo, incluso unha mantita que pola noite refresca moito. Hai que reservar para poder asistir e hai que facelo chamando o 988 40 20 08. Se Rivera trae mañá sábado o espectáculo Nox, o Concello de Cea dentro do programa Cultura no Camiño. É un espectáculo innovador con maxia, hipnotismo e mentalismo para todos os públicos. Será ás 8 da tarde na Praza Maior de Cea. Mañá pecha o calendario da Copa de Galicia de XCO e para elo o Clube Ciclista Carballiño desplazarase ata Ribadumia en Pontevedra, onde os corredores das categorías Júnior, Miguel Rodripana e Cadete, Alex García e Manuel Rodríguez participarán no primeiro XCO Kiwi Atlántico organizado polo Club Ciclista Ribadumia. A concelleira de Deportes do Concello do Carballiño, Silvia Baranda, entregou hoxe os galardóns do Campeonato de Pádel Premio Facebook Padeolítico. O primeiro clasificado, Rei de Copas, o segundo clasificado, Vengadores 2.0 e o terceiro clasificado, World Birras Tour. Podémolo facer nas distintas categorías que hai para a tempada 2021-2022, que son Xuvenil, Cadete, Alevín, Benxamín, Prebenxamín e Iniciación. Para informarnos sobre estas inscricións, podemos achegarnos ata a páxina web Carballino Fútbol Sala ou tamén no Facebook ou no Instagram do Club Deportivo do Carballiño Fútbol Sala. A organización do Rally do Lacón agradece a colaboración do Concello de San Amaro e o seu rexedor Rubén Gómez González e a súa implicación coa edición 35 do Rally do Lacón. Hoxe tivo lugar a sinatura do convenio con Jesús López Branco, secretario de AGE Motorsports. Dende a organización amósanse orgullosos e agradecidos de que o Concello de San Amaro colabore con este ilusionante proxecto. O Rally do Lacón, con moitísima tradición na nosa comarca, terá lugar os días 20 e 21 de agosto. O Club Deportivo Arenteiro empezou coa súa campaña de captación de socios cun vídeo promocional onde xogadores, exxogadores, socios e persoas emblemáticas ligadas ao clube aportan o seu grande area para apoiar o clube neste ano que comeza na segunda federación. Por certo, o clube dirixido de novo por Fran Justo, que comezaba tamén os seus adestramentos no campo da Uceira. O primeiro encontro da pretempada será ante o Polvorín o mércores 4 de agosto no campo do Espiñedo. Para ver os prezos dos abonos para esta tempada, podeno facer na páxina de Facebook do Club Deportivo Arenteiro.